Alcaldes, alcaldesas, concelleiras, membros do Goberno provincial, traballadores da Casa, medios de comunicación, moi bo día a todas e a todos. Grazas. Grazas a todos os asistentes e os que quixeron, pero non puideron, excusaron a súa asistencia. E non podo comenzar do outro xeito que así, porque quero agradecer esta nova imaxe de colaboración institucional, e xa van moitas nesta casa, e coa que facemos realidade o lema desta Diputación: tendemos pontes. Eu estou convencido de que moitos de vós tiñades asuntos moi relevantes no voso concello, aos cales atender hoxe luns, que sempre os luns son días onde hai diversas problemáticas que se acumulan do fin de semana, pero decidistes poñer por diante, unha vez máis, esta casa, a Diputación. Pero, por si serve, tamén estou convencido que non vos imos a decepcionar. Isto o digo porque a magnitude dos plans, das cifras que vamos hoxe aquí a coñecer, que son de investimentos para o ano 2026, non teñen precedente en toda a historia da Diputación de Pontevedra. E esta mañán vamos a dar un salto inédito dentro dunha traxectoria de apoio aos concellos que se remonta alá ao ano 2023. Vou aos datos, se lembrades. Ano 2023, donde aquí, neste mesmo espacio, anunciábamos o plan Máis Provincia, un plan que nacía dotado con 48,2 millóns de euros, donde éramos capaces en 100 días de incrementar a contía en máis que os 8 anos anterior. Tamén estreábamos un plan extraordinario de infraestructuras deportivas, dotado con 4 millóns de euros, e que era para plasmar o noso obxectivo de converternos no que creo que xa somos, a provincia do deporte. Ano 2024, moito máis e moito mellor. Ali, o Máis Provincia, vos trasladábamos que seguía sendo de récord, duplicamos o plan extraordinario de infraestructuras deportivas e presentábamos o plan extra, provincia extraordinaria, para financiar proxectos estratégicos. Primeiro, cunha consignación inicial de 35 millóns de euros, que logo superou os 38 millóns de euros para que se puideran acoller todos os concellos. Repito, todos. E o primeiro plan extraordinario da Diputación de Pontevedra é o plan extra. Ese plan que beneficia a todos os pequenos e medianos concellos da provincia, aos 59. Pois ben, chegado ao ano 2025, setembro do ano 2025, facémolo ca vista posta no que será o vindeiro ano, 2026, con 3 novidades que lles pasarei a dar conta e vou no facer unha por unha. O Máis Provincia volve superarse. O plan extraordinario de infraestructuras deportivas, pois vai haber outro plan para seguir sendo un territorio amigo do deporte e fogar dos deportistas. É unha nova edición do plan extra, que, de novo, porá a asinatura da Diputación na inmensa maioría das grandes obras que se executen nos pequenos e medianos concellos ao longo e ancho da provincia. E daquela, quero tamén que conste que ante o clamor dos concellos que pedides máis e mellor financiación, a Diputación non mira cara ao outro lado. A Diputación, ao contrario, pode erguer ben alto a cabeza e afirmar que somos os mellor aliados dos concellos. E vayamos entón coa primeira das novidades. Plan Máis Provincia. Nestes 2 anos anteriores se financiaron actuacións, máis de 600 actuacións, máis de 1.400 persoas desempregadas contratadas tras un desembolso próximo aos 97 millóns de euros. Cifras de gran relevancia que, sen embargo, van a quedar superadas pola aposta que a Diputación vai a facer no ano 2026. Queridas alcaldesas, queridos alcaldes, hoxe quero anunciarlles que o plan Máis Provincia 2026 volverá rachar un récord ao contar cun orzamento de 50 millóns de euros.
1,8 millón de euros máis que o ano pasado, un 3,7% máis que o ano pasado, e non só para construir unha provincia máis equilibrada, senón para seguir a carón dos concellos cando máis son precisadas. Como o ano pasado, a porcentaxe deste plan máis provincia é a mesma. O 70% do orzamento, 35 millóns de euros, para a liña 1 de investimentos. Para a liña 2 de gasto corrente, 4,1 millón de euros, un 8,3%. Para a liña 3 de contratación de persoas desempregadas, 9,6 millóns de euros, máis do 19%, e o 2,5, 1.250.000 euros para a liña 4 de financiación de proxectos. O plan máis provincia é a pedra de toque da nosa aposta polos concellos, e nel está resumida o noso compromiso con os concellos mellor financiados, máis preparados para executar obras, máis capacitados para contratar e con máis visión de futuro. Pero tamén nel está a aposta pola autonomía local. O dixemos no ano 2023. Ninguén mellor que as alcaldesas e alcaldes coñecedes as necesidades ante as cales debedes realizar e afrontar con financiamento da Diputación. E é por esta razón que, unha vez explicado as novidades do Plan máis Provincia 2026, eu xa lles avanzo que o máis Provincia 2027 vai a contar con 35 millóns de euros na liña 1, a de investimentos, e con novidades con respecto ao do ano pasado. Esas novidades veñen a decirnos que calquera concello que queira realizar investimentos plurianuais podrá optar a concesión anticipada destes fondos provinciais. A concesión anticipada dos fondos provinciais da liña 1 do Plan máis Provincia 2027 dotada con 35 millóns de euros. Dito de outro xeito, se un concello lle corresponden 500.000 euros e necesita 1 millón de euros para realizar unha obra plurianual, pode solicitar xa o investimento correspondente ao ano 27 da liña 1 e podela financiar ao 100% con fondos provinciais. Así que vayan facendo a suma. 50 millóns máis Provincia 2026, máis 35 millóns da liña 1 de investimentos do Provincia 27, en total 85 millóns de euros, nada menos. E sigamos. Pasemos agora ao segundo plan de infraestructuras deportivas, que, como máis provincia, está deseñado para que todos os pequenos e medianos concellos saiades beneficiado, os 59. Como máis provincia, tamén é un revulsivo para as instalacións municipais. Financiamos en só 2 anos máis de 180 modernizacións de infraestructuras para que o noso inmenso e rico tecido produtivo da provincia poida adestrar, xogar ou competir en mellores equipamentos e conte con mellor material. Pois ben, neste exercicio constante de escoitar, entender e atender aos concellos, consideramos que o ano 2025 non podía ser o último no que houbera un plan de infraestructuras deportivas. Queríades plan? Pois habrá plan. Así que, por iso, hoxe anúnciovos que o plan de infraestructuras deportivas 2026 contará con 8 millóns de euros de orzamento. E son 3 plans que suman os 20 millóns de euros que puxemos a disposición, aquí imos poñer a disposición para a mellora das instalacións deportivas municipais. Terceira novidade. Moitos de vós, unha gran maioría, xa fostes citados aquí ao Pazo ou ben nos vosos respectivos concellos para a asinatura do Plan Extra, Provincia Extraordinaria, esos convenios de colaboración entre Diputación e Concello, os que non fostes chamados, o faremos brevemente. E o xa coñecido como Plan Extra, un instrumento posto a disposición dos concellos de menos de 50.000 habitantes para que poidades realizar proxectos estratégicos co obxectivo de construir ou financiar infraestructuras en espazos públicos.
Está a ser fundamental no ano 25 e o vai a ser no 2026, porque tamén lles quero anunciar, lles quero adiantar que con carácter inmediato vamos a lanzar o segundo plan extraordinario, provincia extraordinaria, dotado con 35 millóns de euros. Isto, xa digo, no que se refire ao plan extra, como anterior, os criterios de reparto van ser de concurrencia competitiva, habrá unha parte de cofinanciación, que vos lembro, para os concellos de menos de 5.000 habitantes, a axuda máxima pode ser de 500.000 euros, cunha aportación mínima dun 15% por parte do Concello, de 5 a 10.000 a achega máxima a que se pode soltar é de 700.000, cunha cofinanciación do 20%, de 10.000 a 20.000 optar a unha subvención de 900.000 cunha cofinanciación do 25% mínimo e para os concellos entre 20.000 e 50.000 unha achega, unha subvención que poden recibir de 1,1 millón de euros cunha cofinanciación de mínimo do 30%. Tamén hai que dicilo, e se viu xa neste primeiro plan que puxemos en marcha, que moitos de vós votades man do plan máis provincia, e, polo tanto, estamos a falar actuacións que son financiadas ao 100% con fondos provinciais. Como novidades, nas bases deste segundo plan extra, dicirvos que imos a incorporar un novo criterio de valoración, que é aquel que prima os investimentos ligados única e exclusivamente ás competencias municipais de cada un dos concellos. É dicir, por exemplo, que se un concello de menos de 5.000 habitantes quere facer unha piscina climatizada, non vai a ter ningunha puntuación nese apartado. E outra das novidades é que vamos a pagar, ou se vai a incluir esa opción tanto a elaboración como a modificación dos proxectos técnicos realizados no actual exercicio, no ano 2025. Así que, amigas e amigos, por tanto, como resumo de todo o anterior, se sumamos 50 millóns de euros do Plan máis Provincia 2026, 35 millóns de euros da liña 1 de investimentos do Plan 27, 8 millóns de euros do terceiro Plan de infraestructuras deportivas, 35 millóns de euros do segundo Plan extra, estamos a falar de 128 millóns de euros para atender as necesidades dos concellos. E nunca antes, nunca dunha soa vez, a Diputación de Pontevedra activou tantos recursos a favor do desenvolvemento dos concellos. E son os cartos dos pontevedreses postos aos servicios de novo do seu territorio, así que merece a pena salientalo. 128 millóns de euros para que os concellos aborden, planifiquen e paguen as actuacións que precisan os seus veciños. 128 millóns de euros para que os concellos conten con máis servicios, máis infraestructuras e máis emprego. Son 128 millóns de euros para que os concellos afronten o que de outro xeito sería imposible afrontar. 128 millóns de euros que son posibles grazas á estabilidade desta administración, da Diputación. E 128 millóns de euros dunha Diputación que pensa, que traballa e actúa para coidar desta provincia extraordinaria. E os pequenos e medianos concellos son unha prioridade, unha gran prioridade. O que non implica que a aposta polas cidades non o sexa. Vigo e Pontevedra, como motores da provincia, tamén ocupan un lugar central na axenda da Diputación e seguirán a ter. Vigo, os xa coñecidos investimentos en Balaídos, Cinefraga, o apoio ás asociacións e ao tecido deportivo, pois súmase a apostas como a proposta de colaboración que realizamos co Concello de Vigo para que por fin se reforme a piscina de Teis. Pontevedra, os xa coñecidos investimentos en Santa Clara, Bienal, habrá outros como a construción dun centro logístico cultural no polígono industrial da Diputación, no Concello de Barro, para almacenar
os depósitos arqueolóxicos que actualmente temos nos baixos do museo e facelo coa última tecnoloxía de robotización. 61 concellos, 61 proxectos de investimento. E é o que nos propuxemos no ano 2023 e o que estamos a cumprir a estas alturas do ano 25 e seguintes. E por outra banda, xa vos comuniquei o ano pasado, e por iso quero que sexades tamén os primeiros en coñecer que, mentre esta Diputación inviste cifras récord de cara aos concellos, tamén paga a débeda pendente. Gobernar a cargo dos que veñen detrás é o máis doado, pero para nós facemos absolutamente todo o contrario. Así que avánzolles que a Diputación vai amortizar por completo o crédito pendente solicitado no ano 2021. En lugar de seguir pagando a débeda e os intereses todos que xera, imos amortizar xa os 19,5 millóns de euros de débeda que temos co fin de recuperar a autonomía financiera e liberar a administración provincial desta débeda. E remato. Amigas e amigos, eu coido que hoxe é un dos días máis relevantes para a política provincial de colaboración cos concellos. E non o digo tanto como presidente, que sabe ver a magnitude destas cifras de 128 millóns de euros, senón que o digo como un exalcalde que estivo durante 10 anos no voso lugar, deseñando todos estes plans. Eu comentábamos, eu pensaba, oxalá cando fose alcalde pois me dixeran este anuncio, pero non puido ser daquela, pero quédame orgullo meu e de todo este equipo de facelo posible hoxe. Así que esa colaboración que tivestes durante estes anos faga que as cifras se transformen en realidades. E para iso, contade con todos nós, porque vos digo que nós contamos con todos vos. Máis nada, moitas grazas, bo día.